analizar desde moitos puntos de vista, mas fundamentalmente o propio programa, o propio Partido da Terra, nace dunha idea dun diagnóstico que aparece en diferentes puntos do programa. Nace dunha idea, pois, de que faise un diagnóstico durante o proceso, durante o longo do programa. No que se describe máis ou menos unha concepción do funcionamento da sociedade. Nese funcionamento da sociedade, realmente as persoas non somos precisamente protagonistas, non secundarios, sofredores de políticas. Temos unha capacidade resulta desa análise que observamos que non temos grande capacidade ou prácticamente nula capacidade para envolvernos nas nosas propias vidas e para nos autogobernar. En realidade, a descripción do sistema no que vivemos é justo o contrario. Somos individuos conformados desde que nacemos até que morremos, temos un papel social predeterminado polo modelo económico que está acompañado polas políticas públicas, polo Estado. O noso papel é o de producirmos, consumirmos e pagarmos impostos. Ese é fundamentalmente o papel humano que se nos reserva. A capacidade para intervirmos socialmente costuma estar planificada, impedida, non prohibida, mas sí, na práctica impedida, reservada a grandes grupos dominantes, entre os que está tamén o propio estatal. Precisamente a raíz deste diagnóstico que se propone toda unha serie de medidas, obviamente tendo en conta a situación da sociedade na que vivemos, mas tamén toda unha serie de medidas que poden ser úteis máis do que para aperfeiçoar os sistemas, para facer un modelo transicional do sistema en que as persoas recuperemos outra vez a capacidade para decidir as nosas propias vidas, para nos gobernarnos. Depois hai outra idea tamén que está presente no programa, que é a propia liberdade. Na medida que somos programados desde crianzas, pois a liberdade, por facer un símil, somos como un hámster que está encerrado nunha xaula, podemos elixir traballamos na roda, subimos na roda, podemos elixir o sentido levóxido ou estróxido, correr cara a esquerda, correr cara a dereita, podemos elixir a cor da roda, mas o que nunca nos é permitido é sair da xaula, sair do sistema. Non está contemplado, esa liberdade non existe. Entón estamos suxeitos a unha enxenación que hoxe en día se chama democracia representativa, en a que basicamente non temos capacidade de axirnos. Precisamente por iso é unha terceira idea que tamén está no programa, máis do que cualquier proposta política de conteúdo, dun conteúdo cualquier o que sexa, de unha política das súas chamadas de esquerdas ou das súas chamadas de dereitas, aparece no programa a idea de que o que pensamos é a mudanza das formas para facermos política, porque con estas formas dá igual aquela proposta que sexa levada desde a sociedade, porque só se porá en andamento se favorece as clases dominantes que gobernan o sistema. Portanto, a mudanza de formas é fundamental. Xa, pasando con isto, vou pasar a comentar o primeiro punto do programa, porque precisamente vai disso. A soberanía cidadá significa, ou trata precisamente aquelas propostas que van encaminhadas a mudarnos as formas de usarnos o goberno. Fundamentalmente é unha idea, en resumo, que é devolvernos o poder político ás persoas, as institucións, dos grupos corporativos financeiros, de toda unha serie de grupos minoritarios numéricamente do punto de vista humano, mais do punto de vista do exercicio do poder, son precisamente quen ten a capacidade para exercer. Esa devolución, esa asunción do poder é precisamente o leitmotiv do primeiro punto, da soberanía cidadá. A soberanía cidadá, que tamén unha última idea, antes de iniciar con iso, que trata de presentar o programa, é a idea da responsabilidade. A responsabilidade das persoas, que é un pouco o que estamos a facer as persoas que integramos o PT, todo o mundo está convidado a aderir, por suposto, mas a idea de tomarmos a responsabilidade de que non vai ser nen o ente estatal, en absoluto, nen ninguna entidade salvadora que vai a facernos con que recuperemos a nosa capacidade de decidir sobre as nosas vidas. Imos ser nós, só as persoas.
E ese é un exercicio de responsabilidade. O primeiro paso para cualquier mudanza é que as persoas sientes a situación, nos responsabilicemos e tratemos de agir en todo, na medida que teñamos posibilidade de facer en todos os ámbitos da nosa vida, que tamén, obviamente, en política. Comentando o punto de soberanía cidadana, unha das cousas que se expone neste apartado é o funcionamento real da democracia chamada representativa. Precisa do epíteto porque a democracia en principio non necesitaría máis explicacións, mas antes tiñamos democracia orgánica, agora a democracia representativa, que é unha non democracia. Portanto, na democracia representativa há unha escolla de representantes cada certo período, cada certo número de anos. Estes representantes non están vinculados ao mandato operativo, implementan as normativas e aquele regime xurídico que é necesario en cada momento para atender as necesidades do sistema económico, para manter o regime de productivismo, consumismo e pagamento de impostos que vigora hoxe en día. E, como non há elementos reais de control do sistema, ademais de unha multiplicidade de administracións públicas de poderes políticos divididos que conforman o ente estatal, hoxe en día máis de 24.000 entidades públicas fan parte do que conhecemos como administración pública, nada menos. Pois, realmente é un dos sistemas que mellor efectiva o que antes comentaba, que é unha minoría de grupos con poder realmente define a vida das persoas, desde o seu nacimento até a súa morte. Entón, tamén tendo en conta un modelo que non é perfecto, mas ten unha maior cualidade daquele no que vivemos, en particular o suizo, a Confederación Helvética, no primeiro punto sobre a cidadana propóñese algunhas fórmulas para tornar a democracia representativa actual en unha democracia máis participativa, ou realmente unha democracia onde as persoas teñamos algunha capacidade de decidirnos sobre a forma en que se nos conforman como individuos. Entre elas, apresentanse no programa as iniciativas legislativas populares, non como están definidas actualmente, que son enormemente gravosas, obviamente só se poden levar a práctica se un dispón de 2 ou 3 millóns de euros para iniciar esa iniciativa